Por terceiro ano consecutivo, Ribeira volverá a acoller a Feira do Libro. A actividade desenvolverase do 22 ao 25 de xuño na Praza do Concello. En ela tomarán parte un total de 7 librarías, aínda que ningunha delas da localidade. Para eses días hai un amplo e variado programa de actividades, nas que destacan varias presentacións de libros, como é o caso da Escolma do Humorismo Galego de Moncho Borrajo ou Mar de Redes de Ruth Vilar. O pregón será este ano a cargo de Serafín Marcos. Quería reseñar a Moncho Borrajo, como ben sabedes, un humorista moi internacional e moi coñecido, e sobre todo a María Reimóndez, que acaba de sacar un libro que é Corredora en Xerais e é un dos libros infantiles juveniles máis vendidos do último mes. E tamén quería destacar o espacio de escritores noveles con Ruth Villares, que presenta o seu libro de fotografía, mas creo que é un libro moi apasionante porque é Mar de Redes. Eu que levo xa 3 anos visitando por Ribeira, ando moito polo porto e vexo como as redeiras están traballando ali, os redeiros, e a verdade que é un libro realmente precioso que creo que vos vai a gustar. A iniciativa, coa que colabora tamén a Secretaría Xeral de Cultura, xorde coa finalidade de dar visibilidade ao libro e para favorecer tamén un achegamento doado á produción editorial galega. O lema deste ano e destas feiras, da feira deste ano, se titula A ledicia de ler, que ademais sirve como homenaxe ao protagonista das letras galegas deste ano 2017, que é Carlos Casares, como ben saben, que ademais titulaba con este lema unha sección xornalística de recomendacións e comentarios de lecturas. O horario de apertura da feira, na que se prevén importantes descontos, será de 12 a 2 polas mañás e de 6:30 a 10:30 polas tardes.